A situación das urxencias en Montecelo é algo preocupante. Dende Prosagap din que ano tras ano se atopan co mesmo problema e que dende as direccións non toman cartas no asunto. O que non se pode permitir, segundo estes profesionais da sanidade, é que se dupliquen os ingresos e o persoal continúe sendo o mesmo. É certo que este ano reforzaron un poquinho máis que os outros anos, pero non é suficiente. O espacio non é suficiente, xa o sabemos, os centros de salud non están funcionando como deberían, porque tampouco teñen personal suficiente, os PAS igualmente, nos PACs, que son os centros de urgencias primarios, se hai un médico e unha enfermera e salen a un domicilio, unha urgencia, que normalmente están salindo todos os días coas ambulancias, para un lado e para outro, o centro de salud, o PAC queda sin personal. Entonces a xente espera ali 2 ou 3 horas, como ninguén lle soluciona nada, marchan para urgencias. O problema, por enriba de todo, é que non hai persoal para atender a todos os usuarios. Non chega con reforzar urgencias, porque o personal que entra por urgencias repercute en máis servicios, como en radios, habría que reforzar técnicos de rayos e celadores en rayos, habilitan a CMA, que é unha sala de prequirúrgicos, ou posquirúrgicos, cirugía maior ambulatoria. Entonces, meten ali enfermos tamén. Que pasa? Que os enfermos tamén están mezclados, diferentes patologías, que eso non é bo para ninguén, porque se poden contagiar uns a outros. Os que mandan non poñen, segundo este sindicato, ningunha solución definitiva. Todos son parches. Queremos que os que mandan, que hai moita xente nos despachos, que pensen a maneira de poder arreglar esta situación. Unha situación que leva aos traballadores a estar ao límite e sempre traballando con servizos mínimos. Porque se alguén fixera un estudio do personal que traballa nas plantas e todo, é sempre a mínimos. Se nunha planta, por exemplo, hai 2 enfermeras en turno de mañán, e o día que hai unha huelga, os servicios mínimos son 2 enfermeras, iso é que se está traballando todos os días en servicios mínimos. Pois iso é o que está pasando en todas as plantas, en todos os servicios. A solución, segundo Prosagal, máis persoal, mellor organización e máis espazo. É algo moi importante, que o usuario exixa os seus dereitos e demande, se así o considera, follas de reclamacións. Sí, con follas de reclamacións. Este gerente de momento non, pero o anterior sempre nos decía onde están as reclamacións dos usuarios, non hai. Entón, con eso tapábanos as bocas aos sindicalistas moitas veces. Os usuarios teñense que implicar un pouco. E despois que os culpen a eles dos colapsos de urgencias, eso sí que non. Onte mantiveron unha reunión coa xerencia onde lles dixeron que están estudando un novo protocolo de ingreso directo en planta, unha medida que tampouco melloraría, segundo este sindicato, a situación actual. Eles saben que eso tampouco é viable, porque todo é cuestión de personal. Se nunha planta das unha alta, non tes limpiadora para que che limpie esa alta. A enfermera está dando medicación, non pode darlle o papeleo ou para que o señor marche. É toda unha cadena, o celador está ocupado con outras cousas, non pode levar ese enfermo en silla de rodas hasta a entrada principal, entendes? É todo tan precario en canta personal que se van acumulando, entonces non fluye. Que importa que haxe unha habitación libre se non está limpia, se non está acondicionada para que o paciente poida subir? Dende Prosagap din que seguirán loitando polos dereitos dos traballadores e dos usuarios, porque todos merecemos, din, unha sanidade pública digna e de calidade.